dicho, mira desde el punto de vista astronómico, a primavera empieza 20 de marzo a 11:29 minutos. Sí, ainda que xa non se di que é o 21. E os días das árbores é o 21 de marzo. O día 24 imos plantar unha árbore no cole. Sí, sí, imos plantar unha meneiro que nos dá a Deputación. O meneiro é da clase Anxiospermas, da Orde Fogales e da familia das Betuleiras. O meneiro é unha das árbores da primeira liña do río. A carón do cole hai varios ao pé do río Miño. Viven en chans húmidos. Pode medir ata 20 ou 30 metros. E pode vivir unos 80 anos. Ten follas caducas redondeadas e dobremente dentadas de cor verde escura pola face e máis clariñas polo envés. De novas son viscosas. Polas abertas e as flores masculinas son amarelentas, florecen de febreiro a abril. As flores femininas aparecen en candeas, pero máis curtas que as masculinas. Os froitos medran en forma de piñas. As piñas aparecen en grupos de 2 ou 5. Maduran a final do verán ou a principio de outono. A súa cortiza é gris, parda cando son novos e parda oscura cando van vellos. O ameneiro ten usos medicinais e artesanais. Os taninos da corteza teñen poder analxésico. Pódense facer gágaras coa auga de cocer a cortiza. Antes usaban a súa madeira para facer zocos masaixos de carros.